Bueno, comecei con 13 anos, porque na miña familia cantábase e recordo que vi un cantautor cubano de visita, ¿no? E por Galicia e convidoume a cantar. Eu xa cantaba na casa e tiña as miñas primeiras composicións e foi nese ecosistema. Son unha afortunada, a verdade, pero bueno, non é o comezar profesional, pero sí que os comezos son. Estamos nun momento super rico, hai máis propostas ca nunca nos últimos anos, estamos nun momento no que a xente quere aprender a tocar, a bailar, a cantar, nun momento que as recollidas son super valiosas, as pezas que se transmitiron de boca en boca e nun momento de visibilización tamén da transmisión oral, non? Como que se está valorizando esa xente que fixo as recollidas, pois a xente de Chisco, bueno, toda a xente que fixo un labor encomiable. A nivel de proxectos, cada vez saen máis proxectos, cada vez máis rápido e cada vez se colocan mellor quizáis nos medios de comunicación, pero as programacións non acompañan nin dende o público nin dende o privado. Especialmente o público ten unha responsabilidade grande, pero creo que nós, dende as entidades privadas, asociativas e todas as posibilidades que teñamos, e como consumidores, finalmente, temos como unha responsabilidade de facernos cargo de que o sustento de todo este sustrato maravilloso que hai tamén é facer cultura e apoiar cultura, non? E entregarnos un pouco máis a pagar entradas, que valen menos que unha copa moitas veces, e a que as programacións poidan ir máis al lado infantil, que parece como que o infantil e todos os públicos é o que funciona, pero os proxectos para público adulto deberían poder seguir proliferando, porque ademais a nosa cultura conformase aí e nunca se sabe en quen podes impactar finalmente, non? Entón, facer unha boa selección da programación, ser xenerosos coa programación, non programar sempre a mesma xente nos mesmos lugares e tamén, bueno, dende o educativo é un labor que é moito máis difícil, pero dende o educativo creo que tamén hai un labor grande como para introducir isto. Entón, moitas propostas, poucas programacións. Eu creo que o asociacionismo que sucede en Galicia arredor da música tradicional é brutal. Eu creo que a nosa televisión pública, a nosa radio pública, debería estar dando eco día a día sobre o que se fai. E que aínda non dando ese eco máis generalista, non? Como que cubra todo o país, que a xente do sur se entere do que pasa no norte e viceversa, non? E no leste e no oeste, claro, pois, e ainda así persístese e fanse cousas espectaculares, quero dicir, o obradoiro que din hoxe aquí, que estea tan cheo, é espectacular. Entón, bueno, que opino? Moita admiración teño eu. Eu creo que é super necesario que empecen a incrustarse as programacións que teñen máis que ver co empoderamento, no? Que sucede un pouco que dicía no curso que as tocadoras, os tocadores, a xente que fai música tradicional pénsase lonxe do amateur, tanto que nin se pensan músicos a si mesmos, no? E tocan máis cos músicos, ensayan máis cos músicos e gastan máis cartos nos vestiarios que os músicos, porque un traxe de tradi dime ti canto non vale, non? Entón, bueno, creo que é unha maneira de empoderalos e de darlles, bueno, esa autoestima que merece xa a música tradicional. Non é menos que a ningunha música. De feito, dámonos de conta que é máis. Dámonos de conta que é máis a música tradicional, porque aquí, no? Neste territorio, porque unha música como o jazz naceu en Norteamérica, ou o rock non naceu en Galicia. Pode ser tan noso como a calquera outra xa, non? Pero a música tradicional que facemos aquí actualmente é moi nosa, só a facemos nós. Entón, bueno, empoderar creo que é fundamental. Hai que preguntarlle a xente como valora. A mí, personalmente, pareceume moi rico, porque había xente da pandeireta, non? Do mundo das cantareiras, despois había unhas persoas de cantos de taberna, había algunhas persoas que viñan de coro, incluso. Entón, dámonos de conta de que un obradoiro pensado no tradi pode ser amplísimo, non? Si tratamos como estruturas máis fundamentais, como que é o cantar, que é o bailar, que é, non? Moito máis alá de que é cantar
unha muiñeira concretamente, non? Aínda que aí tamén fomos, pero creo que para mí foi moi rico porque sempre aprendo do alumnado e despois ábrense portas pois a vernos de novo en algún outro lugar, incluso a colaboracións. Moitas veces vou aos lugares onde din os obradoiros e despois veñen pois as pandreteiras ou os cantos de taberna a botar unha peza comigo. Moi chulo, e a nivel do propio obradoiro foi bastante demostrativo hoxe, non? Foi como tratar todas as áreas que teñen que ver coa técnica vocal e tratar de darlle ferramentas que lle sirvan, nin que sexa unha das centos que vimos, así que nutritivo, dende logo.